Saúdos, señoras e señores espectadores da Televisión de Galicia desde o estadio do Couto de Ourense, onde, como poden apreciar, está xa todo disposto para que se inicie o partido correspondente á segunda división B, 29ª xornada, derbi galego, que van a disputar o Clube Deportivo Ourense e o Pontevedra Clube de Fútbol. Un partido entre dous históricos equipos galegos, e que, tal como vai a clasificación desta segunda división B, solo pode servir para que un deles se sitúe na segunda posición por detrás dese Bilbao Athletic, que marcha xa moi destacado de non producirse esa traída elevada reestructuración da segunda B. Evidentemente, dado que na máis ascende un equipo por grupo, ningún dos dous que se van a afrontar aquí esta tarde estará presente o vindeiro ano na segunda división. Aí están vendo nese plano sobre o balón un dos elementos que vai influir na marcha do partido, o forte vento, que incluso pode dificultar en algún momento a transmisión, xa que os enlaces que están distribuídos ao longo dos montes desde Ourense aos estudios centrais da Televisión de Galicia en Santiago de Compostela están a sufrir as abatidas do vento. Por tanto, isto pode dificultar en algún momento que o sinal de vídeo e audio chegue ao control central da Televisión de Galicia en óptimas condicións. As aliñacións que van a presentar de saída tanto Manolo Tomé por parte do Clube Deportivo Ourense como Héctor Rial polo Pontevedra son as seguintes. Aí teñen os nomes dos xogadores: Urbano, Manolito, Da Costa, que xogará co número 5, Nando, que levará o dorsal número 6, Quino, que leva as costas o 7, Quecho co número 8, e despois están Fabián co 9, Cortés co número 10 e Muguerza co número 11. Por parte do Pontevedra vai a xogar Espinosa na portería, e xogadores de campo: Peña co número 2, lateral dereito, Espejo, un central, Luís, ese home libre, co número 4, Rafa Saiz, co número 5, Núñez, que é o capitán, co dorsal número 6, Serna, co 7, Fontán, centrocampista, co número 8, Julio, dianteiro centro, co número 9, o 10, Javier, e co número 11, Guisande. O adestrador Héctor Rial, como dixemos, que vai a ter ao lado del no banquiño o porteiro suplente Pereira e os xogadores de campo Gaspar, Montero e Moure. Por parte do Clube Deportivo Ourense, os homes suplentes serán o porteiro Ares e os xogadores de campo Vila, Ariel e Rafa. O árbitro do encontro, Menéndez Rodríguez, do Colexio Asturiano, auxiliado nas bandas por Miguel Ángel e Muñiz Farpón. Un Pontevedra que dos partidos que xa transmitido en directo a Televisión de Galicia, sempre xogando en campo contrario. O primeiro en Lugo, empate a 0, e o pasado nas Pontes, empate a 3 goles con 3 tantos, obra do seu dianteiro centro Julio, un espigado dianteiro que ese día en cada remate que facía prácticamente asegurábase un tanto. A parte destes dous empates que vostedes puideron seguir a través da Televisión de Galicia, tanto en Lugo como en Endesa, tamén o Pontevedra, lembremos, acadou outros 4 empates lonxe do seu terreno, que foron en Durango, en Sama de Langreo, en Santoña e en Lemona, e gañando 2 puntos no primeiro partido de Liga, precisamente en Vila García, fronte ao Arousa. Gañou tamén fronte ao Bergantiños por 1-2, e outra vitoria que acadou foi contra o Oviedo Aficionados por 0-2. Precisamente este equipo que está saltando agora mesmo o rectángulo de xogo é que se viste totalmente de blanco e non como é habitual a súa indumentaria, camiseta granate, pantalón azul, para que vostedes ademais o poidan distinguir ben a través das súas pantallas. Polo que respecta a este clube, o Ourense de Manolo Tomé, aquí no seu campo perdeu nada menos que 5 puntos. Está agora no terceiro posto con 37 máis 9. Aquí perdeu un partido, lembremos, fronte ao Lugo por 1-2, e 3 puntos que os levaron repartidos o Baskonia, o Avilés e o Ferrol. Empate a 1-2 e a 0 respectivamente. Os demais encontros que xogou a toda agora o Ourense no seu campo, todos remataron coa vitoria do equipo local. Así pois, o Ourense terceiro na táboa a 37 máis 9, e na quinta posición o Pontevedra con 35 puntos e 5 positivos.
Aí está o trío arbitral. E afortunadamente parece ser que o sol vai nos acompañar neste partido, ainda que eso sí, o mal tempo estivo dando a lata prácticamente ao longo de toda a mañá aquí en Ourense. Un resto de eso ainda é ese forte vento que vai a dificultar bastante, sobre todo os desplazamentos de balón por alto. Están xa os dous capitáns da Costa por parte do Ourense, Núñez polo Pontevedra, co colexado asturiano Menéndez Rodríguez. E hai que dicir que antes de que se inicie o partido vais a agardar un minuto de silencio en memoria do subinspector do Corpo Nacional de Policía, Amadeo Van de Pazos, que, como todos vostedes saben, resultou asesinado e recibía onte sepultura aquí en Ourense. Minuto de silencio respetuosamente, tanto por parte do público como polas forzas de orden público que están aquí no campo, que así se gardou. E de un momento a outro, aí está o colexado Menéndez Rodríguez, preparado, consultando cos seus xuíces de liña, preparado polo tanto todo para que o partido de comenzo de un momento a outro. Aí está o pitido inicial e foi o equipo local, o Clube Deportivo Ourense, que puxo o balón en movimento. Trataba Núñez aí de recuperar ese balón diante de Ramón. Atención a esa primeira oportunidade por medio de Muguerza, pero cando buscaba a posición de Quecho estivo atento aí Espinosa recuperando ese balón. Primeira falta do partido sobre Serna. Quecho quedase como único e máis alentado no Ourense. Deixou pasar ben aí da Costa e o balón foi sobre o porteiro Hortas. Tocou xa sobre da Costa. E Cortés non estivo en absoluto acertado e nese balón que trataba de xogar sobre Ramón e foi directamente fora de banda. Primeiro minuto de partido. Trataba de chegar ese balón a Julio, pero finalmente Urbano enviou fora de banda. Será saque para o dorsal número 3 do Pontevedra, Espejo. Busca aí ben a posición de Guisande, pero o exterior do Pontevedra acaba perdendo ese balón. Fora de banda ahora foi impulsado por Javier. Será saque para o Ourense, mentras que o vento continúa tirando as vallas publicitarias aquí ao Estadio do Couto.
Aí agora estivo moi atento Nando, dorsal número 6 do Ourense, cedendo sobre o seu porteiro Hortas. Parece ser que os dianteiros de Pontevedra xunto con Núñez e Javier están a facer unha presión bastante efectiva por agora sobre a defensa do Ourense. Isto está propiciando certas dificultades a hora de sair. Atención a ese centro, non puido chegar Quecho, adiantouse aí Javier Guisande, toca Núñez aí o primeiro toque sobre Javier. Atención que ten campo por diante, busca a posición de Julio, pero estivo moi atento Urbano, aínda que segue o perigo para a portería do Ourense nesta ocasión por medio de Guisande, que foi o último home en tocar, e por tanto será saque de portería para Hortas. Aínda que o árbitro parece que pitou un empurrón precisamente de Guisande sobre o seu marcador, concretamente neste caso sobre o número 5, capitán da Costa, que foi o que sacou o porteiro Hortas. Aí xogando Nando, cortou outra vez o Pontevedra, finalmente recupera o Ourense. Atención a este contraataque, balón que leva Nando, metía ben sobre Muguerza, el adiantouse Peña, meteu o pé e o balón á liña de fondo. Primeiro córner do partido, minuto 3 e medio da primeira metade, que vai sacar o Clube Deportivo Ourense por medio de Cortés, un home que se militara fai algúns anos nas filas do Pontevedra. 4 homes do Ourense dentro da área. Aí está Da Costa, está atención a ese centro, meteu a cabeza Núñez, o balón que iba cara a Fabián. Muguerza controlando, quere xogar, que xogou de feito a banda esquerda. Atención ao centro de Cortés, moi longo, aí non chega Da Costa, non chega ningún outro compañero tampouco, o balón que se perde pola liña de fondo. Xogada sen apuro para a portería de Espinosa, que precisamente nesta primeira metade está xogando o seu equipo, o equipo da Pontevedra, hoxe totalmente de blanco, está xogando a favor do vento, que a veces é bastante forte. Espinosa preparado para o saque, longo, o vento que axuda, o balón que vai a petar prácticamente dentro da área, e aí está Fermín Hortas saltando diante de Serna e collendo a pelota. Trata de sair aí o Ourense, pero ese balón que trataba de chegar á posición de Muguerza foise fora pola liña de banda. Será saque para Pontevedra. Aí xogou Sáez con Espejo, saiu Nando aí ao paso de Espejo, xogou con Guisande, Javier, Espejo trataba de presionar o Quecho. Atención a ese centro sobre Javier, o balón foi a caer sobre Ramón Quino. Cortés entre Luis e Sáez acabaron sacando ese balón. Atención a Cortés, que corre aí con Núñez. Houbo falta do capitán do Pontevedra sobre o dorsal número 10 do Ourense, Cortés. E agora a falta foi de Quecho, e por tanto será balón para Pontevedra. Deixou Peña sobre Espinosa, este con Espejo. 6 minutos e medio xa de partido, segue o 0-0 inicial, prácticamente sin ocasións claras para ningún dos dos conxuntos, e o vento axudando sobre todo nos lanzamentos de portería de Espinosa. Tocara para atrás Fultán, pero non puido chegar Serra, o balón foi directamente sobre a posición de Hortas. Manolito, Da Costa, aí está Cortés,
Quino. O balón que impulsaba Quino. Foi a parar a defensa do Pontevedra. Guisande. Javier. Atención a esa arrancada de Nando. Esperaba ahí Muguerza. Ese balón optó Nando por disparar. Ese globo enviado por Quino. Cortés. Recortó ben Cortés ahí entre dos contrarios. Hubo obstrucción clara de Javier sobre Cortés. Falta que posiblemente saque mesmo Cortés, non? Tocoulle Quino para Cortés. Buscando Cortés a Quecho. Balón dentro da área. Recuperou Pontevedra. Aí por mediación de Fontán. Quería meter para Javier. Javier conseguiu chegar, a pesar de que o balón lle tocou nas pernas, nas botas do árbitro. E polo tanto Pontevedra que siga agora por mediación de Serna. Julio que cae diante de Da Costa, o árbitro di que non pasa nada. E aí Da Costa coa pelota controlada. Nando, Da Costa, balón en profundidade sobre Muguerza. O xuiz de liña que levanta a bandeira dicindo que estaba Muguerza en posición de fora de xogo. Protestaron os poucos aficionados que estamos aquí no campo do Couto. A decisión vexan aí na repetición, aínda que non é de todo clara para poder dicir si estaba ou non en posición antirregulamentaria. Guisande que lle entrou aí Ramón por atrás e o árbitro que pita falta a prol do Pontevedra. Falta que vai sacar Espejo. Están os homes da zona defensiva do Ourense moi adiantados, obrigando con isto a que os xogadores de Pontevedra non se meten dentro da área. Atención a Guisande que pode tirar. Tiro de Guisande, minuto 9,5 e parou ben Hortas. Foi prácticamente a primeira ocasión algo clara para calquera dos dous equipos nos 10 minutos que van xa de partido. Ese disparo de Guisande que detivo finalmente Hortas en que tivese que pasar tampouco excesivos apuros. Aí está xogando Urbano, busca a posición de Quecho, pero recupera nesa zona o Pontevedra. Atención a Guisande, pero xogou de tacón aí sobre Javier. Guisande. Atención a Núñez. Está chegando con certa maior facilidade Pontevedra, pero tampouco eso se está a traducir en nunha maioría de ocasións algo claras para polo menos buscar un disparo desde lonxe. Quino será o que faga o saque de banda aí sobre Quecho. Ramón. Atención aí a esa caída de Fabián. Estaba Menéndez Rodríguez xusto encima da xogada e non considerou infracción algunha por parte do defensor do Pontevedra. O balón foi xa atrás para Espinosa. O partido está a ser bastante lento. Situación esta que ven propiciada polas continuas perdas de balón por parte dun e do outro equipo. Aí xoga Quecho. Ese balón non chegou á posición de Fabián. Trata o Pontevedra de sair outra vez ao contraataque. Aí recuperou ben Manolito diante de Julio. Atención a esa saída de Nando. E o balón foi directamente fora
antes de que pudiese recollelo Muguerza. 12 minutos xa que se cumpriron da primeira metade, empate a 0 no Couto. Lembremos que no partido da primeira volta que se xogou en Pasarón, precisamente o encontro rematou tamén con este marcador. Ningún dos dous conxuntos conseguiran aquel entonces marcar un gol nas porterías contrarias. O Ourense outra vez a carga, aí cae Quecho pola entrada de Rafa Sáez e hai falta contra o Pontevedra. Aí teñen a repetición, o empurrón como Sáez se bota prácticamente encima de Quecho. E dai o lanzamento que vai a facer Cortés. Aí vai Cortés, balón por abaixo, Muguerza de reviravolta, tira, moi forzado diante de Peña, tamén detrás del estaba Luís, pero a pelota, segundo o árbitro, tocou o defensa do Pontevedra, polo tanto será o segundo córner a prol do Clube Deportivo Ourense. Aí está a repetición, Muguerza como se revira, e o balón despois de petar na bota do defensa sai a córner. Segundo córner, como dicíamos, que vai a botar tamén Cortés. Agora para Muguerza, meteu Luís o pé, balón que chega aí a Nando, presionado por Núñez, tiene que deixar atrás o home libre, que abriu para Ramón, controlou Ramón en principio diante de Espejo, pero finalmente este meteu a bota, o balón chega aos pés de Quino. Manolito de Ramón, con el Nando, Ramón outra vez meteu a cabeza a Espejo, e finalmente a pelota fora do rectángulo de xogo para que saque Quino. Aí está Nando, Nando que saiu ben deses caneos, conseguiu centrar, Espinosa ali preto do poste esquerdo, diante de Muguerza, conseguiu deter a pelota, pero agora queixase da súa perna esquerda, tirou a pelota directamente a fora de banda. Aí vai Castro Ruibal, o masajista do Pontevedra, auxiliar. Aí teñen ademais o roto que lle fixeron na media do porteiro, e é posible que se mancara en vistas do que ten, do roto que ten esa media. Esperemos que non sexa nada de importancia, que o porteiro pontevedrés poda seguir ocupando a portería, aínda que polos xestos que fai, en principio pódese temer calquera cousa. Está o partido no seu minuto 15 desta primeira metade, empate a 0. Non estaba sendo en absoluto un encontro violento, e isto foi máis fruto desa unha acción fortuita na que o cantero do Ourense trataban de chegar ao balón impulsado por Nando, chocando no seu ímpetu con Espinosa. Afortunadamente parece que o porteiro de Pontevedra vai a poder seguir no partido. E aí estaba o porteiro suplente Pereira, disposto por se ordenaba así Héctor Rial, entra en sustitución de Espinosa. Mientras tanto, os xogadores do Ourense devolveron ya pelota deportivamente ao Pontevedra, mandando directamente a fora de banda. Aí recuperou Guisante para Núñez. Quere este meter pelotazo longo sobre Serna. Atención que hubo erro aí de Manolito. Segue Serna, tira cruzado, e xa viron a pelota que saiu directamente fora, aínda que con certo apuro, con certo susto para a defensa e para os aficionados do Clube Deportivo Ourense. Aí teñen o lanzamento moi cruzado de Serna,
Corría Guisande, corría Julio tamén para ir a por esa pelota, pero non chegaron ningún dos dous e, polo tanto, é saque de porta. Foi a segunda ocasión que tivo Pontevedra despois daquela de Guisande no minuto 9. O conxunto que adestra Héctor Rial, que segue tratando de sorprender con saídas ao contraataque. A defensa do Ourense nesta ocasión estivo a piques de conseguilo, pero o único que lle faltou foi o acerto no disparo de Serna. Houbo falta precisamente de Serna. Aí está xa da Costa o lanzamento sobre Muguerza. Apoia moi ben Fabián aí esa xogada de ataque do Ourense. Atención ao centro que vai sobre Quecho. Saiu ben de puños Espinosa e o balón rexeitado por Muguerza, que se foi directamente fora pola liña de fondo. Aí está esa acción, como estaba xa Quecho prácticamente a cabeza preparada. Estaba, eso sí, encima un defensor do Pontevedra, pero a saída de puños do Espinosa e a falta de control de Muguerza acabou deixando esa situación sen ningún perigo. Aí toca Ben Javier sobre Guisande. Guisande perseguido por Ramón. Sae tamén da Costa e será córner. Primeiro córner que vai lanzar o Pontevedra. Será Javier o encargado de facelo. Imos entrar no minuto 20 de partido. 0-0. Segue absolutamente a tónica que marcara os dous equipos nos primeiros minutos, con Pontevedra creando a maioría de ocasións, o Ourense tal vez con maior tempo de posesión de balón, pero como acaban de ver nesta acción de Quecho, non están excesivamente acertados os xogadores locais. Agora sae aí da Costa, pero o balón foi aos pés de Fontán. Recorta moi ben Fontán. Atención que vai esa pelota sobre Javier. Recrimináballe Julio a Javier esa decisión por disparar directamente, porque como terán ocasión de ver aí na repetición, estaban esos sí moi marcados os restantes dianteiros do Pontevedra para que Javier tratase de servirlles ese balón buscando unha mellor opción de gol. Parecen un pouco descentrados os xogadores do Ourense aí nesa zona da defensa. Atención ao centro de Muguerza e o cabezazo de Quecho, a mellor xogada do Ourense no que vai de partido. Internarase moi ben Muguerza. Quecho vindo desde atrás conseguía rematar ese balón, pero a pelota saía por enriba da portería de Espinosa. Eso sucedía exactamente no minuto 21. Agora recupera ben aí Cortés sobre Nando. Nando caeu diante da entrada de Javier e por tanto será falta que lanzará o Ourense. Aí está esa acción repetida. O balón xa en xogo, propio Nando tratando de combinar con Manolito. Aí Peña xogou ben buscando fora de banda. E será o propio Peña que faga o lanzamento. Aí está Peña sacando. Quería xogar sobre Serna. O árbitro pitou falta precisamente contra o equipo branco, contra Pontevedra.
Pelota que vai a sacar ese home, Muguerza. Pidillo árbitro que a colocación de Serna é un pouquiño preto do balón. Agora sí sacou Quecho, que non chega, atención a ese remate de Quino nun despiste de Javier na marcase. Minuto 22. Aí teñen a repetición ao lanzamento da falta. Quecho que non chega, Peña tampouco meteu o pé e o balón fora a tiro de Quino por pouco. Outra nova toma, aí teñen a Quino, o tiro cruzado, lambendo prácticamente o poste esquerdo da portería de Espinosa. Aí xogou un balón moi difícil Serna sobre Núñez. O Pontevedra acabou perdendo a posesión e será por tanto saque de banda para Ourense, que fará Manolito. Están levando nestes últimos minutos maior perigo os xogadores do Ourense, con eses remates prácticamente en menos dun minuto. O primeiro protagonizado nun cabezazo de Quecho e despois este disparo de Quino, que de todos os xeitos quedaba invalidado por fora de xogo a xuicio do colexiado de Quecho. Atención aí a Muguerza. Esvarou Quecho diante de Fontán, pero insistimos, está coordinando moito mellor a dianteira do Ourense nestes minutos. Fontán, atención a un novo balón que recupera Fabián, acompañado por Quecho e Muguerza. Trataba Fabián de sorprender prácticamente desde 30 metros a Espinosa. Era algo moi difícil, e ainda que estaba algo adiantado por tiro de Pontevedra, xa viron como a pelota se foi un pouco desviada á dereita da súa portería. Houbo falta de Urbano sobre Julio. E será Núñez, o capitán do Pontevedra, o home que faga o lanzamento. Busca a posición de Julio, pero o dianteiro centro do Pontevedra está a ser moi ben controlado por o central ourensanista Urbano. E agora o fora de xogo foi de Javier, e xa deixou Espinosa sobre Ramón. Este Quino da Costa. Aí tivo que adiantarse Urbano. Había moitos xogadores do Pontevedra metidos aí no centro. Está claro que cando Ourense intenta meterse polo centro da área, por agora a defensa do Pontevedra lógicamente leva as de gañar, e sempre que tratou de xogar polas bandas, como aquel cabezazo de Quecho, os resultados foron polo menos máis vistosos. Aí trata de sair Manolito. Reclama Manolito, que foi agarrado por Serna, pero non considerou así o golexado. Será saque de banda para Pontevedra. Saque de banda que fai Peña para Fontán. Fontán entrou aí Fabián, non lle deixou controlar a pelota, e esta saiu afora do campo. Outra vez Peña, agora bastante máis adiante, sacando de banda. Foi Serna quen deixou pasar da Costa, alonsando a pelota da súa área. Aí ven Espejo, pero non tan ben Javier, que non controlou a pelota.
E aí precisamente diante do banquiño que ocupan os suplentes do Pontevedra máis Héctor Rial. O balón a fora de banda que agora outra vez Rafa Sáez mandou a fora do retángulo. Vai sacar Quino para Cortés. Cortés con Núñez. Tocoulle un pouquiño, Núñez descontrolou totalmente a ese xogador, a Cortés, que lle marchou a pelota fora de banda. Aí está Espejo. O home que vai a poñer a pelota outra vez en movimento para Guisande. Saltou Guisande tamén con el Ramón. A pelota finalmente a da Costa. A piques estivo de roubar aí Serna. E agora houve falta diante de Guisande. Rápidamente saca este home. Busca a Serna colocado na banda esquerda. Aí Ramón cortou ben, deixando para Manolito. Marchoulle a pelota fora de banda. Nesta ocasión andando. E unha e outra vez os balóns que saen do campo, rompendo deste xeito as xogadas que un e outro equipo tentan facer a todo agora bastante poucas por certo. Aí está Espejo sacando para Javier. Diante de Javier estaba Quino, mellor dito, non por diante, senón por detrás. Javier que non controlou e outra vez volta a empezar co saque de banda. Aí ven Nando. Ese balón buscando a banda dereita. Imos ver porque pitou falta sobre Luís. Sacona rápidamente Luís. Recuperou Nando outra vez para o Ourense. Cortés. Segue Cortés. Escapou de Núñez. Métese Cortés na área. Atención a ese centro pasado. Pero tanto Muguerza como Quecho estaban prácticamente no punto de penalti. O centro foi máis pasado, como imos ver aquí na repetición. Aí teñen dous homes que tentaban rematar. O balón pasoulle moi alto, moi por encima. E polo tanto Espejo pediu tranquilidade porque o balón saía pola liña de fondo. Temos que notificarlles que se un acto de violencia marcaba o comezo dese partido con minuto de silencio que se gardaba aquí no Estadio do Couto pola morte do sarxento da Policía Nacional Amadeo Vandepazos. Acábanos de informar a unha noticia que falta ainda por confirmar que na final da Copa Inglesa que se está a disputar nestes intres morreron polo menos 50 persoas. O número falta ainda por determinar, pero desde logo a noticia, a falta de outros recursos para confirmar aquí no Estadio do Couto, demostra ás claras como anda esta violencia no deporte e desde logo, se isto é certo, van a ter moi difícil, moi complicado os clubes ingleses para voltar ás competicións europeas, a pesar do que se acordou esta mesma semana na reunión de Lisboa. Aquí segue o partido, superouse xa a primeira media hora de xogo, 0-0. Os goles non chegan ás accións vistosas, aínda que parece que están a producirse con bastante menos intervalo que ao principio do encontro. Tampouco chegan do xeito que lle gustaría ao público, que está bastante desconforme de como está a transcurrir o partido mentras foi o sol. Me parece que as primeiras gotas comezan a caer sobre o Estadio do Couto. Esa será unha falta con certo perigo para o Pontevedra, para a portería do Pontevedra. Aí están Cortés, Muguerza, dispostos ao lanzamento. Foi Cortés, tocou o balón na barreira do Pontevedra, por tanto será córner, terceiro córner que vai a lanzar o Ourense neste primeiro tempo. Muguerza disposto a facer o lanzamento.
dentro da área Quecho e Fabián. Adiantouse ben Rafa Sáez, non puido controlar aí Julio. Cortés, Quino busca a posición de Ramón. Considera o colexiado como falta de Ramón sobre Guisande, tratando de controlar a pelota antes de que se perdese por la línea de fondo. E por tanto habrá que lanzar desde esa posición. A pelota foi impulsada xa por Luis sobre Espinosa. Me parecen que os dous conxuntos queren buscar o descanso con este resultado, mentres a esas novas que chegan da final da Copa Inglesa cada vez son máis dramáticas e agora o número de mortos cifrase ao redor dos 74. Aí está Javier loitando con Quino. O saque de banda será para o Pontevedra, xa o fixo Espejo, recupera Quino, outra vez Espejo. E houve falta de Javier sobre Quino, que será lanzada por Da Costa. Tirou xa Da Costa, buscaba aí a posición de Quecho que non chegou, cortou Sáez, outra vez Sáez loitando pola pelota, Guisande. E agora, quen quería xogar con Javier, interpúxose Quino. Sigue Quino, caneando, metendo moi ben para Ramón. Detrás de Ramón vai Guisande. Bo caneo, bo recorte de Quino, atención ese centro de Ramón, o centro que rematou, que meteu a cabeza Fabián. E vai ser o cuarto córner, cuarto saque de esquina contra a portería de Espinosa. Estamos de minuto 34. 11, por lo tanto, quedan da primeira metade, atención ao lanzamento. Primeiro non chegou Fontán, despois sí. Núñez de reviravolta, sacou o balón para ninguén do seu equipo, Manolito, que controlou aí ben. Atención a ese balón agora buscando a Da Costa, con él está Julio, conseguiu tocar Da Costa, pero non o suficiente como para controlar a pelota na súa trayectoria, e polo tanto será saque de porta. Aí está Espinosa facéndose efectivo o saque de porta. Devolveulle Espejo o balón. E prepárase Espinosa para facer, aí o teñen, un saque longo, que coa axuda do vento poña a pelota preto da área do Ourense. Atención, aí Serna, con el Manolito, agora Fontán, que consigue centrar, controlou ben Da Costa, e diante de Guisande mandou a pelota aos pés de Muguerza. Aí bandeira levantada, en efecto, falta contra o Pontevedra, falta que lle pita o árbitro a instancias do xuiz de liña de Muñiz Farpón pola entrada de Serna loitando por esa pelota. Xa se sacou a falta, balón nos pés de Da Costa, que xoga con Manolito, que non pode controlar o balón que sae fora de banda. Seguen nos goteando as informacións sobre esa traxedia no fútbol inglés, os 74 mortos nesa final da Copa Inglesa. Parece ser que a traxedia veu de vida a unha avalancha que se produciu no momento de que se ian a abrir as portas do estadio, unha avalancha de público que quería entrar, supoñemos, en pagar. Unos empezaron a pasar por encima dos outros, e isto foi o que, segundo as informacións, das pouca información da que dispoñemos polo de agora, ocasionou esas 74 mortes. De 74 personas que quedaron esmagadas debaixo dos pés dos que viñan por detrás e trataban de entrar como auténticos salvaxes dentro do campo de fútbol. Desvíase, por tanto, un pouco a atención do partido, pero afortunadamente aquí
Ainda que non hai goles, todo segue en calma. Cando nos estamos achegando o remate dos primeiros 45 minutos, quedan aproximadamente 7 minutos. E Ourense tratando de irse ao descanso despois de conseguir algún gol. Aí está ese envío de Da Costa sobre Quecho. Trataba de deixar de tacón Rafa Sáez. Segue Quecho. Atención a ese balón que chega sobre Fabián. Con él loitando aí Fontán. Houbo falta de Fabián nesa loita pro balón. E por tanto será posesión para Pontevedra. Deixou xa sobre Espinosa Peña. Espejo atrás para Espinosa. Insisto, portero de Pontevedra axudado pola forza do vento nos seus saques longos, buscando a posición de Julio, pero unha e outra vez a defensa de Ourense acaba por agora controlando o xogo por arriba. Atención aí a Serna. Estivo moi atento Hortas. Manolito. Enviou Manolito sobre Muguerza. Atención aí Aquino. Foi dificultado por Javier. Houbo falta de Nando, dorsal número 6 do Ourense. Sacou xa Espejo sobre a posición de Serna. Este perseguido por Manolito. Houbo falta a criterio de Menéndez Rodríguez, o defensor do Ourense. Sacouse xa falta, non pudo chegar Fontán a ese balón. Será saque de banda para o Ourense. Cando entramos xa nos derradeiros 5 minutos desta primeira metade, o marcador que segue registrando ese empate a 0 inicial. Saque de banda que fixo Manolito para Da Costa. Aí vai saltando Espejo por riba de Cortés. O balón dentro da área, pero sen apretos para Hortas. Aí Ramón buscando a posición de Quecho. A saída de Espinosa diante de Muguerza, que estaba estorbado por Peña, pero que a piques estivo de chegar a pelota. Espinosa foi xa quen sacou para Luís. Quiso xogar con Guisante. E agora foi Quino quen deixou que a pelota abandonase o rectángulo de xogo. Luís recuperando para Pontevedra. Javier no medio de dous contrarios. Finalmente Ramón, ainda que perde diante de Luís. Aí está Javier. Ve a posición de Fontán. Mete o balón longo. Tocou Fontán. Ou polo menos esa foi a impresión que nos dou. Pero o Sideliña dixo que o saque era para o Pontevedra. Non sacou froito ningún desta acción. Agora aplica a lei da ventaxa o árbitro. Sen embargo, quedou mirando quen fora o autor desa falta. E deixan aí que parada fixo Espinosa a tiro de Quecho. Aí vai a ver agora cartón amarelo en efecto. Aí o teñen. Cando ven este xogador tirado no chan. E a falta que aplicando a lei da ventaxa non pitou o árbitro, pero agora sí démonos conta de que se quedou un pouquiño atrás para ver quen fora o autor da entrada. Foi Espejo, que acaba de ver o cartón amarelo. Aí teñen precisamente foi a acción posterior o disparo. E aí está a acción de Espejo. Estivo
Por tanto, moi acertado aí o colexiado asturiano. Fixouse que fora o autor da entrada como o Ourense. A pesar de que este homenando quedaba tendido no terreo de xogo, podía sacar a vantaxe desa situación, deixou continuase o xogo e despois ensinou ese cartón amarelo a Sport. Insiste nestes minutos o Ourense buscando o disparo desde todas as posicións, neste caso foi Nando, e o balón perdouse directamente pola liña de fondo. Pouco máis de 2 minutos para que se cumpran os 45. Aí tocou Urbano sobre Muguerza, controlou moi ben o dianteiro do Ourense. E non puido impedir Luis que ese balón se perdese pola liña de banda. Atención a Cortés, con el Núñez. Centra Cortés, atención aí a Quecho. E gol de Asivir, o gol, unha xogada que nacera dese centro de Cortés en loita con Núñez. Ya estivo Nando, o home que quedara tendido despois dunha entrada de Espejo por algún segundo no terreo de xogo. Aí está como lle cae ese balón. Que gran disparo coa esquerda, agarra Nando. Estaba o Ourense buscando con moita insistencia a portería de Espinosa nestes derradeiros minutos da primeira metade. E fruito desta insistencia nacía este primeiro único tanto do partido, o que seguramente rematará esta primeira metade. A ver se isto, lóxicamente, lle fai a de querer algo máis de viejo encontro, porque o Pontevedra estaba un chisco rezagado, esperando, eso sí, e creando perigo incluso en algunhas ocasións con esas saídas ao contraataque, pero 1-0 cambia bastante a situación e pode deparar unha segunda parte bastante máis movida. Non puido controlar aí Peña. Manolito jogando sobre Quecho. Agora considera colexiado como falta de Quecho. E aí está Peña xa disposto para facer o lanzamento. Cando entramos xa nos minutos de desconto, xa se cumpriron os 45. Atención, que tocou Julio, non chegou Guisande. E o árbitro pita agora o empurrón de Guisande sobre Ramón, anulando polo tanto a xogada. Quería sacar xa da Costa bastante máis adiante donde se produciu a falta. E agora vai ser o porteiro ourensanista, Fermín Hortas, o que poña a pelota en movimento. 1 minuto xa pasa do tempo regulamentado. Lembremos que estuvo o xogo parado algún tempo cando se mancou Espinosa, o porteiro do Pontevedra, alá polo minuto 12 desta primeira metade. No medio do campo, Nando, autor do gol, deixou atrás para Manolito. Aí está o capitán da Costa, deixando a Hortas. O balón sigue controlado polos homes de atrás da zona defensiva do Ourense, esperando a que o árbitro pite o remate da primeira metade. 46 xa moi longos, prácticamente chegando ao minuto 47. Agora Hortas, que sacou longo, aí saltando Guisande diante de Ramón, conseguiu tocar a pelota, pero besan esa xogada, ademais foi aplaudida polo público a cargo de Urbano. O balón que saiu a fora de banda
Recuperou Javier, pero doulla nos pés a Cortés. Cortés facéndolle un túnel a Núñez, balón para Quino, centro deste. Controlou co peito Quecho, aínda que despois entrou co pé en alto diante de Peña. E falta que pitou Menéndez Rodríguez. Luis con Javier. Fontán que perdeu a pelota aí diante de Fabián, aínda que despois o centro dianteiro teórico do Clube Deportivo Ourense non puido facer xogada. Sacou o Espejo atrás a Espinosa. Agora sí, minuto 47, 50 segundos, remate da primeira metade no Couto, o resultado de 1-0 para o equipo local, gol que acadou Nando no minuto 43 e medio desta primeira metade. Un centro de Cortés, ali Quecho que quería rematar no primeiro pau, non foi posible, o balón quedou nos pés de Nando, que foi finalmente quen coa perna esquerda acababa o único gol que por agora está no marcador no tabuleiro do Estadio do Couto. Foi unha primeira metade na que o Pontevedra levaba as ocasións máis claras de perigo nas xogadas iniciais do partido. Pouco a pouco o Ourense foi superando esa presión que lle facía o Pontevedra desde as liñas máis adiantadas. As xogadas foi empezando a trenzar un pouco mellor, tal como iban transcurrindo os minutos, aumentaba as ocasións do Ourense. Cabezazo de Quecho que sea alto no minuto 21, Quino prácticamente un minuto máis tarde lanzaba o balón fora, e finalmente ese gol que de algún xeito facía xusticia o que estaba a suceder aquí no terreo de xogo do Couto, que chegaba no minuto 44 nunha acción iniciada por Cortés e culminada por Nando con gran disparo que batía a Espinosa por única e primeira vez no que vai de partido. Por tanto, con ese resultado de 1-0 para Ourense, despedimos aquí a conexión desde o estadio do Couto ata momentos antes de que a segunda metade este a piques de dar comezo. Saúdos novamente, señoras e señores, desde o estadio do Couto de Ourense, onde estamos no descanso do partido que están a disputar Ourense e Pontevedra, que chegamos con ese resultado que xa todos vostedes coñecen de Ourense 1, Pontevedra 0, e mentras saen a non os xogadores outra vez ao terreo de xogo. Estamos co xerente do Ourense, Xosé Ricardo Fernández Rodríguez, o home que a xuicio de todos os implicados sabe máis de como anda isto da reestructuración ou non que se vai levar a cabo desta segunda división B. Moi boas tardes, Xosé Ricardo Fernández Rodríguez. Contanos un pouco para situarnos como anda isto da reestructuración, en que consiste e que pode representar para os equipos galegos. Bueno, neste intre, tal e como están as circunstancias, hai un paso moi importante loado da Comisión de Clubes de Segunda División B, no sentido de que fai concretamente 2 días, na persoa do presidente da Federación Española de Fútbol, pronunciouse o respeto favorable da proposta que a Comisión había levado ao seno da Federación Española. Estamos moi confiados de que os distintos estamentos do fútbol nacional moi pronto sea consciente, tal como pronunciou o propio presidente da Federación Española, Ángel María Villar, para que esta proposta surja definitivamente. Si nos confiamos ainda para a temporada próxima, pero non sei para a temporada próxima, cuando menos para a temporada que ven. Esto, en todo caso, a última palabra tería a Federación Española de Fútbol? Non, a última palabra, repito unha vez máis, nós estamos moi satisfeitos do pronunciamento do presidente da Federación Española de Fútbol, Ángel María Villar, apoyándonos incondicionalmente na segunda división B. Entón, confiemos que os distintos estamentos, chámese Liga Profesional e Consello Superior de Deportes, que son as dúas barreras neste intre que temos que salvar, fagan conciencia de que é un beneficio para o fútbol nacional, non solamente para a segunda división B, sino para todas as categorías, incluída a propia terceira división, que é unha categoría que está totalmente olvidada. Entón, pensamos de que si contamos co apoio da mesma forma que se pronunciou Ángel María Villar co Consejo Superior de Deportes, a Lei de Fútbol Profesional, confiamos que isto vai a pronunciarse favorablemente. Resumindo brevemente, eses beneficios dos que vostede fala, que parecen claros, en que poderían concretarse? Bueno, nós o que pretendemos é darlle unha maior aliciente ao sistema competicional actual, que cose non existe, no sentido de que non é lógico que simplemente un campeón, tanto da segunda B como da terceira división, sempre teña dereito ao ascenso directo de categoría, cuando antiguamente, convirtiendo o fútbol en pirámide como estaba en etapas anteriores,
tratamos de conseguir unhas promocións de ascenso que existían antigamente, que reporta un beneficio económico sustancial para os clubes, maiores posibilidades deportivas de competir cara a posibles ascensos e, por suposto, maior equilibrio de presupuestos económicos, que isto é moi importante para nós. A posibilidade do ascenso neste ano por Ourense, gaña ou perda este partido, pasaría en todo caso por unha posible reestruturación, tal e como vai o Bilbao Athletic. Bueno, hai que ser máis optimistas. Non cabe dúbida que é difícil, porque o Bilbao Atlético leva nos 7 puntos, pero, en fin, nos pensamos que queda todavía moita liga por diante. Hai que ser realistas e pensar que é difícil, non? Pero vamos a confiar que tropecen eles e que non convendamos ningún tropezo máis. E primeiro ganar este partido, que para nos é moi fundamental. Sorte, señor xerente do Ourense, que esa posible reestruturación se leva a cabo para ben do fútbol galego. Gracias por estar con nós. Hasta sempre. Iniciouse xa, mentras tanto, a segunda parte deste partido. Atención que entra e con ese balón controlado Pontevedra, recuperou en principio a defensa do Ourense. Ese centro de Javier que chegaba a producirse cando o balón xa se perdera pola liña de fondo. Será, por tanto, saque de portería para Hortas cando observamos que no Pontevedra produciuse xa unha sustitución. Pois sí, Héctor Rial deixou quedar na caseta, duchándose a Guisande, que levaba o número 11, o dorsal número 11. Entrou Montero no seu sitio, o número 14. No Clube Deportivo Ourense, de momento, Manolo Tomé está contento do rendimento que están facendo os seus xogadores e non fixo ningún troco no seu equipo. Mientras tanto, a pelota dentro da área do equipo granate, controlada ben por Espinosa, que agora saca, aínda que o balón xa non chega tan leso, tan lonxe como na primeira parte, e claro, debido ao vento, porque agora sopla en contra. Aí está, controlando ben Cortés, buscaba a colada de Fabián pola parte esquerda, Montero, Luis, que quería xogar aí con Serna. Foi Ramón, que controlou ben, aí xogando con Da Costa. Ramón outra vez, detrás entrou Serna, balón para Fontán, Fontán que perdeu. Aí diante de Muguerza, Núñez errando no pase, cortou Nando, aí está Fabián, balón para Núñez outra vez. Parece os despropósitos de un e outro equipo ao momento de dar o pase. Atención a Fontán sobre Montero, non controlou en principio ben, de todos os xeitos pudo centrar, aí Manolito meteu a cabeza e o balón lonxe da súa área xa nos pés de Quino, xogando con Quecho, que perde aí diante da defensa do Pontevedra. Luis e o home que sae coa pelota controlada, pero balón outra vez para Ramón. Non puido Ramón chegar a ese balón, que se perdeu fora pola liña de banda. Será saque para Pontevedra e parece ser que cando empeza a chover, agora sí, de verdad, como era de esperar, o xogo está a ser un pouco máis vivo nesta segunda metade, porque o Pontevedra debe buscar con maior insistencia outro resultado do que leva actualmente. De momento Manolo Tomé, o adestrador do Ourense, parece que non ten intención de efectuar ninguna sustitución. Todos os homes están sentados, resguardados no banquiño. E atención aí que estaba Quecho, que recuperou ben Sáez. Peña sobre Montero. Aí loitaban Da Costa con Peña. Pois saque de banda para Pontevedra.
xa se fixo o lanzamento, recupera a Muguerza, foise moi ben Muguerza de Peña, atención aí que marcha con el Rafa Sáez. Extra entrada merecedora da amonestación, como así o fai o colexiado Menéndez Rodríguez. Efectivamente, confírmase, desgraciadamente, esa cifra de mortos nesa semifinal da Copa Inglesa que estaban a disputar o Liverpool e o Nottingham Forest. 74 mortos polo de agora, un centenar de feridos. O balanzo desa traxedia ocasionada por unha avalancha de hooligans que trataban de entrar por unha porta pechada ao acceso do público e esmagaron toda a xente que se atoparon por diante. ...200 personas entre mortos e feridos, prácticamente apisonadas polos pés dos salvajes hooligans. Cúmprese xa o minuto 6 deste segundo tempo. Atención aí. Que insiste o Ourense. Cortés. Non deixou prácticamente tempo a que se botase o balón encima. Muguerza agarrou ese disparo que se foi desviado á dereita por enriba da portería de Espinosa. Aí está o porteiro pontevedrés Espinosa sacando ao medio do campo. Julio foi quen saltou aí con Urbano. Javier busca a posición de Julio. Fabián metendo o pé, alonsando a pelota. Aí non chegou Quino, tampouco Espejo, aínda que este puido chegar, pero deixou que a pelota saíse pola liña lateral. Montero en loita con Ramón. Segue Montero, conseguiu centrar a trancas e barrancas, pero a pelota controlada por Da Costa. Foi ao campo de Pontevedra. Desde aí, desde el 11, Sáez deixou atrás a Espinosa. Busca a Espinosa a Javier. Tocou coa testa. Aí Serna, agora entrando pola banda esquerda. Houbo falta. Houbo empurrón sobre o dorsal número 7, sobre Serna, perdón. E falta, polo tanto, contra a portería de Hortas, que vai sacar Javier. 5 homes preparados para o remate por parte do Pontevedra. Aí vai Javier. Balón cara a cabeza de Julio, non chega. Núñez controlou, está dentro da área. Balón ao segundo pau. Aí adiantouse Manolito, meteu a cabeza. E o balón a córner, o primeiro córner do Pontevedra nesta segunda parte. Sacou un tamén ao longo dos primeiros 45 minutos. Por lo tanto, vai ser o segundo saque de esquina a prol do Pontevedra en todo o que vai de partido. Tocou coa cabeza Espejo. Núñez centrando cara atrás. Espejo outra vez rematando e finalmente foi Cortés que de forte patadón mandou o balón aí prácticamente a área do Pontevedra, onde controla Luís. Vieron aí no palco de autoridades o alcalde de Ourense, Manuel Veiga Pombo, e o director da Televisión de Galicia, Xerardo Rodríguez, un ourensán que tamén quiso estar presente aquí neste partido
como en todos los que ofreceu ata agora a Televisión de Galicia, deses convenio asinado cos equipos da segunda división B, este é o terceiro. Ya están ese derbi Ourense Pontevedra. Os ourensáns por agora cun gol da vantaxe conseguido por Nando no minuto 44 da primeira metade. Tardou bastante o árbitro Menéndez Rodríguez en darse conta de que a pelota que controlou Javier xa saíra pola liña de fondo, pero finalmente polo menos pitou. Dous homes do Ourense, xa 3 concretamente detrás da portería deste home de Hortas, facendo os exercicios de quencemento, o que quere decir que Manolo Tomé prepara xa algún troco. Aí vai Cortés, que conseguiu coller esa pelota aínda no seu campo, mete en profundidade cara a Quecho, pero un pouquiño longo, adiantouse Peña e o balón ás mans de Espinosa, que sacou rapidamente para Javier. Javier xoga con Luis Fontán, Espejo, Luis, a piques de perder Espejo, Núñez, abrir pola banda esquerda para Serna, que toulle ben a pelota, e Manolito, balón para Nando, adiantou un pouquiño, tropiezou que meter aí ben o pé Núñez, precisamente outra vez, xogou para Julio, pero apareceu aí da Costa moi rápido e mandou a pelota cara a súa área para que controlase Hortas. Fermín Hortas, que agora vai a sacar longo con forza, buscando o campo de Pontevedra. Aí Peña e Muguerza, e houbo falta. Segundo árbitro de Peña sobre Muguerza. A esta Muguerza, que será o encargado de facer o lanzamento da falta dentro da área. Fabián, Quecho e Nando, atención, que saía aí de puños Espinosa, recuperou Quino, atención a Manolito, estiveron tris que chegar ou ben Quecho ou ben Fabián a ese balón, pero finalmente a defensa de Pontevedra acabou cedendo sobre Espinosa. Tocou aí Montero, recupera Ramón, Quino, pois se o balón a Quino, será saque de banda para o Pontevedra. Agora o que fará o lanzamento desta banda será Quino. A pesar de ir perdendo o dominio territorial do partido, se correspondendo do Ourense. Atención, que nesta xogada chega o segundo tanto do partido, segundo do Ourense, obra de Muguerza. Pois superou moi ben a defensa toda a dianteira do Ourense. A esta acción repetida, como se vai Quecho, mete a Muguerza, que entraba perfectamente desde atrás. Aí está o perfecto centro de Quecho, a bota de Muguerza. Acción repetida unha vez máis, entraba con el Rafa Sáez. E o segundo tanto do Ourense, segundo do partido, que suba o marcador no minuto 13 e medio desta segunda metade. Moitas máis dificultades, por tanto, para o Pontevedra, que, como decíamos, xusto uns segundos antes de que encaixase o segundo gol,
a pesar de ir perdendo, seguía sendo o Clube Deportivo Ourense o que levaba o mando do partido, que impoñía o seu ritmo, e dai nacía ese segundo tanto que pode servir para tranquilizar definitivamente o xogo dos locais. De todos os xeitos queda aínda media hora moi longa de partido. Nese tempo hai espacio de abondo para que o Pontevedra trate de reaccionar. Recupera aí Cortés, perseguido por Javier. Ahí está Cortés sobre Ramón. Non puido controlar nesta ocasión Quecho, autor do pase do segundo gol do Ourense. Loitan aí Javier, Quino. Atención a Nando, que se vai de espejo. Muguerza. Optou Muguerza por pasar sobre Quecho. Tiña unha posición de disparo clara. Isto impidiu que podía ser o terceiro tanto do Ourense. Está o partido atravesando os seus mellores minutos de xogo, así o recoñece tamén o público, premiando con aplausos continuos o xogo e acerto dos xogadores do Ourense. Sacou xa Ramón sobre Muguerza. Loitan aí Peña e Muguerza. E o balón será para o Pontevedra. Sobrepasado xa o cuarto de hora desta segunda metade, estamos no minuto 16:30. E lembremos que no Couto, desde o minuto 13 desta segunda metade, vai gañando Ourense por 2-0. Balón para Luís, controlou ben, xogando con Núñez. Quería facer a parede outra vez, entrada de Núñez agora. E o árbitro aplicando a lei da ventaxa, non pitou. E agora hai falta e chamada de atención de Serna, do árbitro, mellor dito, cara a Serna. O xogo parece que se endurece un pouquiño e Menéndez de Rodríguez deste xeito quere cortar todo o principio da violencia sobre o rectángulo de xogo. Aí Montero deixou ben para Núñez. Segue Montero, quere xogar con Javier. Aí está Quino, cortando e xogando ben. Cortés, entroulle Núñez. O árbitro deixa seguir o xogo. Atención a Serna. Fontán a piques de perder. En principio conseguiu sair dai deses caneos, pero finalmente aí estaba Costa. Agora pito ou falta o árbitro, aínda que tamén podía aplicar outra vez a lei da vantaxe, porque os xogadores do Ourense vexan aí a entrada que lle fixen a repetición Fontán sobre ese home. Pero dicíamos que a pesar de que da Costa conseguira malamente rexeitar o balón, pude aplicar ben a lei de ventaxe, porque os xogadores do Ourense xa tiñan a pelota controlada case no medio do campo. Aí ven Hortas coa pelota para poñela no sitio onde houve a falta, e o propio da Costa foi quen sacou as mans do seu porteiro. Espera a que os seus compañeiros adianten posicións. Sacou longo Hortas, non chegou aí Rafa Sáez. Finalmente Peña foi quen deixou as mans de Espinosa. Montero con Ramón. Aí Espejo quería xogar con Javier. Javier que non controlou a pelota, e polo tanto saque de banda que vai a facer Quino. Adiantouse Espejo
no despexe e agora falta, indica o árbitro de Manolito sobre Serna. Incorpórase xa Serna e Manuel Tomé por fin de orden de facer exercicios de crecemento aos seus xogadores de campo. Xusto cando o seu equipo conseguía situarse en un cómodo 2-0 neste partido. Importante partido, como confirmaba o propio xerente de Ourense, José Ricardo, na entrevista que le facíamos ao descanso do mesmo. Levese a cabo ou non esa reestruturación da segunda B, Ourense que non debe facer a renunciar ás súas posibilidades de dar alcance a Bilbao Athletic nesa cabeza do grupo da segunda división B. Fixo unha entrada forte agora e Luis sobre Ramón, que se conseguira coller a pelota antes de que esta saíra do campo. E precisamente Ramón que sacou para Muguerza. Ramón, centro de Ramón para Quecho, tirou Fabián con forza buscando o poste esquerdo da portería de Espinosa, pero un pouquiño desviado. Minuto 21 da segunda metade, prácticamente chegándose ao Ecuador deste tempo, con 2-0. Cando aí teñen a Manolo Tomé, o adestrador do Ourense, parece que incluso tomando as súas pertinentes notas sobre o partido. Mentras tanto, xogando Serna, Fontán, busca Fontán a Javier, hai bandeira levantada, o de liña Miguel Ángel foi quen indicou a posición de fora de xogo de Javier. Houbo un codazo, parecía de Serna a este home, a Fabián, pero eso sucedía fora do ángulo de visión do árbitro do partido. Por lo tanto, a xogada non tivo ninguna trascendencia e pudo continuar o xogo. Aí está, precisamente, Serna. Cando o partido parece que se quere cantar, falta exactamente de 22 minutos e medio para o seu remate. Aí está Fontán, conseguiu xogar sobre Núñez e aí está a amonestación, cartón amarelo sobre Da Costa. Cuarto cartón amarelo, 2 xa para cada equipo. Cortés e Da Costa polo Ourense, Espejo e Sáez polo Pontevedra. Todos os homes, a excepción de Espinosa dentro do campo do Ourense. Alobá e Peña no lanzamento desa falta directamente sobre a posición de Hortas, que saltou aí con Núñez. Dois e Hortas. Como lembrarán, na primeira parte xa tivo que ser atendido Espinosa nun choque tamén cos dianteiros contrarios. Seguramente será afortunadamente máis doloroso que grave.
que é polo que adoitan a caracterizarse os golpes a esa altura da perna. Aí está o banquiño de Pontevedra con Héctor Rial ao carón de Milucho. É un home que, a pesar da súa fama, tampouco está, por lo menos, a facer cosas espectaculares ao fronte deste equipo. Recuperouse afortunadamente Hortas, vai a continuar o partido. 24 minutos xa e medio deste segundo tempo, 2-0 para Ourense. Insiste o Pontevedra tratando de acurtar esa distancias. Atención aí ao centro de Montero, pero Ramón enviou o balón outra vez fora de banda. Nesta ocasión vai ser Serna o home que trate de meter o balón. Aí o teñen, meteus á cabeza de Julio Cortés, de reviravolta, mandando para Quecho, avantarse neste caso para Rafa Sáez, e Luis xogando como home libre. Atención, erro de Luis, que deixou a Muguerza, sigue Muguerza, e agora ese tiro fenomenal de Nando, e a boa parada de Espinosa desde el 11. Só quiso facer Muguerza, pero finalmente foi Nando o que tirou. A resposta do Pontevedra, quería marchar Montero, foi empurrado por Ramón, e falta agora contra a portería de Hortas. Aí teñe o empurrón do xogador ourensán. E atención pois ao lanzamento desta falta que vai a sacar Núñez. Menéndez Rodríguez indicando a posición deses dous homes para Barreira. E aí vai Núñez metendo Hortas, que podía chegar coa man. Detrás dele non había ningún xogador que pudese rematar por parte de Pontevedra, e polo tanto deixou que a pelota seguise o seu camiño e que se perdese pola liña de fondo. Minuto 27 da segunda metade. Clube Deportivo Ourense 2, goles acadados na primeira metade por Nando e na segunda por Muguerza, por Clube de Fútbol 0. Hortas sacando, cortou Espejo. Aí agora é Javier con Montero, tamén Nando recuperando o balón. E imos ver a prol de quen é o saque do Ourense. Cortés busca agora a entrada polo lado esquerdo, por onde iba. Atención a esa cesión de Luis. A piques estivo Quecho de chegar, enfadouse Espinosa, e imos ver porque hai chamada do árbitro para Quecho, que ve o cartón amarelo. Desde logo non parecía que tivese opción de chegar a ese balón Quecho. E así o considerou tamén un colexiado o asturiano Menéndez Rodríguez. Repetir para aqueles que se incorporaran tarde a esta retransmisión, aqueles anunciábamos xa na primeira metade esa traxedia que aconteceu nunha das semifinais da Copa Inglesa. Estaban a disputar o partido o Liverpool e o Nottingham Forest. O encontro transcorría po minuto 6 da primeira metade. Unha avalancha de hooligans sen entrada e incontrolados, centenares de afeccionados tratando de entrar por unha porta que estaba pechada. Aplastáronse entre eles, e o resultado foi, polo de agora, 74 mortos e máis de 100 feridos. A cifra de mortos parece, a esperas de como evolucionen os feridos, confirmada absolutamente nese número de 74 personas fallecidas.
o partido, lóxicamente, tivo que ser suspendido nese mesmo instante, no minuto 6 da primeira metade. Era a nota triste que empañaba despois, que facía revivir aquela tragedia de Heysel, e que empaña outra vez o mundo do fútbol europeo e sobre todo do fútbol británico, despois de que o venres esta mesma semana a Comisión da UEFA autorizara a volta dos clubes ingleses ás competicións europeas. Será unha decisión que de todos os xeitos tiña que aprobar o goberno británico, que supoñemos con toda lógica deberá postergar por mor desta traxedia. Segue aquí o partido, 2-0 para Ourense, menos xa dun cuarto de hora para o seu remate. O Pontevedra que chega a topar moitas dificultades. E o Ourense que por agora non fixo aínda ningunha sustitución, aínda que neste preciso instante vai entrar Vila, un defensa por Quino, o dorsal número 7. Entérase agora Quino de que o home a sustituir. Entre os aplausos do público foi un dos homes que máis loitou no partido, como en ele habitual. Ya está Quino. E Vila, de dorsal número 12, que vai a situarse ali pola zona que ocupan Urbano e da Costa. Precisamente Vila, lembremos que sofriu dúas operacións que leva moito tempo sen estar nos terreos de xogo. Esa memoria non me falla desde aquel partido en Vilagarcía fronte ao Ourousa. Volveose polo tanto Vila aos rectángulos de xogo. Foi moi aplaudido agora cando saltou ao campo e tamén ao inicio do partido cando precisamente se ia a sentar no banquiño ao lado de Manolo Tomé. Os poucos aficionados, os que están no Couto, recibiron a este xogador un longo e caluroso aplauso. Houbo fora de xogo de Julio, que señalou o Xidiliña, e aí está da Costa mandando o balón longo. Finalmente chegou aos pés de Luís, que despexou mal para que controlase aí Cortés, xogando con Fabián. Fabián entra de Fontán e hai falta. A falta foi clara, que Menéndez Rodríguez señalou. Aí teñen a entrada de Fontán e aí vai pois o lanzamento a cargo de Muguerza, buscando a Fabián. Adiantouse Luís. Sigue loitando aí pola pelota Muguerza, que non a deixa, que non perde unha oportunidade de seguir tratando de facer xogada. En principio, polo menos, o que conseguiu foi un fora da banda preto do banderín de córner. Aí está Fabián, preparado para facer o lanzamento. Chamada de atención que lle fai o árbitro a Fontán. Meteu a cabeza Rafa Sáez, pero tocou nun xogador do Ourense e polo tanto fora de banda. Agora é para o conxunto branco, para Pontevedra. Non é fora de banda, non indicou isto, senón unha falta que tirou Luís. Meteu ben a cabeza Urbano. Javier en loita con Ramón. Cortou ben aí Urbano diante da carreira de Montero. E xa estamos no minuto 34 e moito ten que cambiar a cousa, se é que o Pontevedra aspira ainda nestes minutos que quedan
a cadar algo positivo. Difícil o ten. Ese centro foi directamente sobre a cabeza de Fabián. Atención aí a Espejo. Núñez. Non puido controlar Fontán, o balón foi directamente fora por a liña de banda. Será saque para Ourense, que xa deixou Fabián sobre Nando. Aguantou Espejo a Nando de unha forma claramente antirregulamentaria, por tanto será, a pesar de que era o fora de banda para Ourense, a infracción de falta. Disposto aí o lanzamento. Cortés busca Cortés aí a posición de Ramón. Este trata de combinar con Quecho, e Quecho vendo que non podía chegar, enviou a pelota fora de banda. Aí Serna con Manolito foi, agarrou pola cintura prácticamente Manolito a Serna. E sorpréndenos, por comentar algún detalle do partido, o absoluta anonimato polo que está a pasar diante do Pontevedra, autor dos 3 goles do seu equipo no anterior partido que transmitira este conxunto a Televisión de Galicia diante do Endesa. Claro está, pero naquele encontro o Pontevedra lanzaron a chea de corners dos que nacera algún dos tantos de Julio, un home moi alto que lle pega ben de cabeza. En este encontro o Pontevedra lanzou un córner na primeira metade e 2 tan só nesta segunda. O Ourense pola contra lanzou 4 na primeira e 1 na segunda. Aí toca Núñez. Buscaba Núñez a posición de Serna. Atención que trataba de sair aí Nando índose de Espejo. Tocou Cortés diante de Núñez. Atención que combina con Muguerza. Vaise Cortés. Está solo absolutamente Quecho. Aguantou moito Cortés e desperdiciou así unha opción clarísima da dianteira do Ourense. Quecho desmarcárase moi ben. Ya está a segunda institución do Ourense, será Nando. O home que falla a súa saída de terror de xogo e un dorsal número 15 Rafa entrará na súa sustitución. Quedan menos 7 minutos prácticamente para o remate do partido. O Ourense que retira a Nando. Entra na súa sustitución un dianteiro. Por tanto, Manolo Tomé, a falta de 7 minutos, xa coas 2 sustitucións realizadas, mentras que Héctor Real, a pesar de ir perdendo por ese 2-0, eterno banquiño, homes como Moure ten desde logo máis confianza nos que están sobre o campo que os que están aínda no banquiño. Aí xoga Montero, foise de Quecho, trata de buscar a Espejo. Atención a Javier. Non chegou Julio a ese balón, sacou ben a defensa. Quecho
Un dos homes deste partido que mellor toca o balón. Atención a Cortés. Non controlou aí Muguerza. E aí está Fabián que se doi. Requiere as asistencias do cuidador do Ourense. Parece ser finalmente que nos vai precisar. O balón xa en xogo. Cortou aí Manolito, atención a Quecho. Julio xogou sobre Javier, este busca a posición de Montero. E da Costa, aí o cruce atento, enviou o balón fora de banda. Superado xa o minuto 40 desta segunda metade e o Ourense que sigue a gañar por 2-0. Aí está Luis controlando a pelota en loita con Cortés. Fontán que deixou a Peña. Busca Montero. E houbo falta agora sobre Montero de Urbano. Queixase do xeonllo dereito Montero. Aí está a repetición, a entrada de Urbano. Que lle deu claramente a pelota, aínda que tamén levou por diante a perna do xogador granate, ose de branco. O lanzamento Fontán. Espera que se movan os seus compañeiros e vai sobre Núñez, remate de cabeza de Núñez cara abaixo, pero sen demasiados apretos para Fermín Hortas. Era o minuto 41 e medio nese lanzamento de falta que fixo Fontán, e ese home precisamente Núñez foi o que rematou coa testa, pero sen moitos apretos para Hortas. Aí teñen a Muguerza que acaba de sufrir un tirón nunha perna. Deuse claramente cando trataba de chegar a ese balón, como botaba Mao a parte posterior da súa perna. Vai seguir o xogo, será Manolito que faga o lanzamento desde a banda, tocada de cabeza Quecho. E houbo falta de Espejo sobre o xogador do Ourense. Espera Muguerza a indicación do colexiado para reincorporarse ao partido. Aí tocou de cabeza Julio, non vai chegar Montero, balón para Ramón. Fíxose un lío, como poderon ver aí Javier. Habrá que cuestionar, ainda que por un detalle non se debe xulgar un xogador, pero habrá que cuestionar o que teñen de certo esos rumores de que varios equipos da primeira división están interesados na contratación deste xogador. Aí está ese remate un pouco inocente de Rafa, que foi detido sen ninguna dificultade por Espinosa. Sacouse xa aí a falta, atención a Peña, busca a posición de algún dianteiro, pero estaba aí, atento Hortas.
Muguerza ten que deixar o terreo de xogo por mor desa lesión. Por tanto, o Ourense terá que disputar prácticamente un minuto máis o que engada o colexiado con 10 xogadores. Aí trataba de controlar Cortés. Atención a Ramón. Vaise de Serna. Agora con Núñez. Ya está superado xa o minuto 45. En este lanzamento de banda pode estar prácticamente a derradeira ocasión do partido para Ourense. Pasa xa medio minuto. E, por tanto, unha victoria que debe ser para Ourense importante para seguir mantendo a esperanza de recuperar ese dificilísimo primeiro posto do seu grupo nesta segunda división B. Ourense, despois dunha excelente fase da Liga, entrou nun pequeno desfonde e agora parece ser que recupera outra vez parte dese terreo perdido. Aló vai o lanzamento deste córner. Adiantouse aí Espejo, Montero. Serna, máis adiantados Javier e Julio. Pois Serna de Urbano. E non puido eludir o cruce de Manolito. Segue o Pontevedra en posesión do balón. A piques de chegar xa aos 2 minutos de desconto. Menende Rodríguez xa consultou o seu reloxo. Aí Rafa, mentras tanto, meteu a cabeza, conseguiu controlar a pelota diante de Sáez. Segue Rafa. Finalmente Sáez cortou deixando concretamente a Javier. Volta a pelota os xogadores do Ourense, aínda que non sacaron proveito, non se aproveitaron desa xogada. Por tanto, Luís, que combinou con Fontán. Montero prácticamente non tiña nada que facer. Urbano de todos os xeitos meteu pé. Aí teñen 47 e medio de tempo reglamentado. Outra vez o árbitro que consultou o reloxo. Luís controlando, cuidando, tocando ben a pelota. Aí está Peña. Non puide facer xogada. O balón saliu a fora de banda precisamente cando aos 47 minutos e 48 segundos rematou o partido aquí no Couto. Remate do encontro, 2-0 para o equipo da casa, que prácticamente non tivo que esforzarse polo menos nesta segunda metade. 1-0, acababa no minuto 43 da primeira metade. Nando, un centro de Cortés, lembremos que tocou Quecho, quería rematar, non foi posible, pero o balón quedou solto dentro da área do Pontevedra e Nando, dun forte tiro coa perna esquerda, marcaba o 1-0. Xa na segunda metade, no minuto 13, chegaba o segundo gol do equipo rosillo, unha xogada de Quecho que rematou Muguerza, adiantándose a acción de Rafa Saiz, que se tirou polo chan coa idea de tocar o balón ás pés de Espinosa, pero non foi posible porque adiantouse Muguerza metendo o balón ao fondo da portería. Un Muguerza que minuto e medio, 2 minutos antes de chegar ao minuto 45, vendremos que o partido durou 47 minutos longos, tiña que abandonar o terreo de xogo por un tirón, unha perna, un tirón muscular, cando xa Manolo Tomé fixera os 2 trocos de Rafa por Nando e de Vila por Quino. Polo tanto, non podía haber outro troco e o Ourense xogou estes derradeiros 3 minutos do partido, un que quedaba máis 2 de desconto con 10 homes. Por tanto, un resultado absolutamente merecido en función do que se viu no terreo de xogo, e ese resultado claro para Ourense de 2-0. Repetindo a confirmación
de esa noticia, desa traxedia nunha das semifinais da Copa Inglesa, no partido que estaban a disputar o Liverpool e o Nottingham Forest, que rematou con 74 mortos e case 100 feridos. Imos a despedirnos aquí desde o Estadio do Couto, dándolle as gracias pola atención dedicada, desexando que pase unha boa tarde e un bo fin de semana.